Bueno, Jorge, boas noites, pois nada, un sabor amargo, non? Ese último gol do Atlético, non? Para empatar o partido, un golpe duro, non? Para os rapazos, para ti e para o equipo. Sí, a ver, evidentemente, pois, duro polo minuto, pola maneira, a situación na que estamos, pero bueno, tamén creo que ao final pois, o equipo compite, sigue competindo, cree, ao final creo que a primeira parte, sobre todo, pois foi boa, tiramos 4 veces máis que eles entre os 3 palos, bueno, ao final, pois, creo que cruel, pero bueno, algo pois non sei se reforzado porque creo que a xente sigue facendo todo o posible por sacar isto adiante, o equipo compite, a xente que está no campo cree e quere, creo que pois, o que temos que agarrarnos con maior ou menor acerto, con maior ou menor calidade, pero bueno, ao final o equipo está vivo e temos que seguir. Evidentemente o gol deles non, pois ao final pois un mazazo, pero estando o campo como estaba, non, unha valoración do partido como tal é complicado de facer, supoño que xa agardabades un pouco o tipo de partido por como estaba Espiñedo, pero que lle falta a este equipo para conseguir esa victoria outra vez que encadene o mellor pues, 2, 3 como puideches encadenar para poder salir desta situación, non? Bueno, pois como resposta definitiva o que lle falta, pois que non o sei, hoxe temos, sobre todo na primeira parte, 3-4 ocasións pois clarísimas, outro día tamén, non sei que lle falta, se ese punto de suerte, de tranquilidade a hora de definir porque a situación é mala, pois, ao final, evidentemente, pois, cando levas tan poucos goles, entendo que ao final tamén falta, pois, non sei se calidade como tal, pero sí que esa xente que ao final teña máis gol que non temos, non o sei, sinceramente. O sea, creo que non é un problema tan de xogo colectivo como pode ser, porque ao final temos ocasións todos os partidos, chegamos, sobre todo, ata que danos o físico, o ritmo e a intensidade podemos aguantala, que sí que é verdade que, bueno, nos últimos partidos pois estamos quedando un pouco neses últimos minutos por tamén creo que a falta de profundidade de plantilla que temos agora mesmo, pero bueno, non teño unha solución ou unha resposta como tal. Encantaría sabela porque, bueno, a partir de aí pois, sería máis fácil traballar e mellorar esas situacións. Quizás antes non me acho, non? Falaches do factor un pouco sorte, non? Xa non só sorte para a acción defensiva onde, bueno, pois o balón pois, pasa por debaixo del Liceo, senón que ademais tamén, en canto te adiantas e pasan os minutos, xusto antes desa xogada do empate, faz uns trocos que son un pouquiño para aguantar ese marcador, reforzas o lateral dereito, o doble lateral dereito, metendo Alfa, a verdade é que outra máis para sumar donde pois, a sorte non está de cara con a Arenteiro, non? Sí, incluso dubidamos de meternos de 5, ahora pensas que seguramente se estiveramos 5 atrás nesta xogada, pois estarían 3 centrales en vez de 2, pero que non sei, son decisións que tomas evidentemente que ao final pois creo que non, repito, no táctico, no colectivo creo que tampouco condicionan tanto como esa xogada moi desafortunada. Así que creo que é verdade que nun tramo de partido pois xa estábamos moi longos, costábamos moito desconectar e chegar á portería contraria, daba a sensación de que xa non estábamos pois amenazando en ningún momento e que, bueno, estamos un pouco a merced de que en algún momento pois eles acertaran un balón á espalda, un último pase, sin que eles tampouco controlaran moito, pero bueno, sí que os cambios igual denos ese momento un pouco de enerxía e ao final, pois, intentas cerrar o partido desa maneira, non dudas facendo outra cousa, bueno, pero que ao final é unha situación tan desafortunada que é imposible de controlar. Mister, non sei un pouco como o equipo na segunda metade tivo que refacerse non sei se parte de control, sí que a variante que utilizou o Atlético este gais foi cando o equipo peor estivo no partido, cando meteron ese 4-4-2 e que a golpear de balón xa de primeiras as costas da defensa, igual ese foi o peor momento do equipo no partido, non? Sí, sobre todo porque eso, que te digo, estamos moi largos, a xente estaba cansada, cada vez a final pois hai máis espacios, eles a final eses duelos que íbamos gañando ao principio, pero estamos todos xuntos, pois íbamoslo perdendo, e bueno, pois ao final eles nesa situación de último pase, de balón á espalda da defensa, bueno, sempre te están tensando, sabes que en aquel momento, pues bueno, pode chegar a
a ocasión o gol deles. Tamén é verdade que nos empatando, pois, en outra situación, igual vendo como estábamos, pois, poderíamos intentar firmar o 0-0, pero bueno, creo que xa que estábamos tiñamos que intentar facer o partido aunque se salir de volta para poder nunha situación de 4 contra 4 nosa poder encaixar e conseguir o gol. Non sei como definilo, porque nunhas semanas onde está sendo injusto o fútbol co equipo, hoxe igual se fose ao revés estaríamos coas caras diferentes a como estamos agora, tendo en conta o contexto do partido, como se devolveron os acontecementos, non? Porque se fora ao revés, igual Eliseo estaba co subidón de, en vez de ter ese erro, esa mala sorte a meter o gol, o equipo estaba rescatando un punto, pero certo que marchamos coa sensación de perder 2. Bueno, xa dixen antes, o equipo, ao final, creo que pois, dentro das posibilidades que temos, pois todo o mundo está dando o máximo, evidente que a día de hoxe dando o máximo, pois non está a chegar, pero bueno, creo que o primeiro paso é ese, non darnos por vencidos, non virnos moito abaixo pese a, bueno, a dureza do que aconteceu hoxe, pero bueno, ao final mañá entrenaremos, descansaremos un par de días e volveremos a intentar gañar a semana que ven, que creo que o volvemos a demostrar semana a semana que o que a xente está facendo, que o equipo pois cree, que creo que conseguiremos a final pois esa vitoria que de novo pois bueno, impulsará un pouco a confianza, fará vernos máis cerca da clasificación de fora do descenso, pero bueno, ao final isto está feito así e hai que seguir. Última pola miña parte, última semana de mercado, non sei que agardamos. Bueno, pois creo que ao final é evidente que temos que facer movimientos que van a haber entradas, saídas, temos que acertar, temos que reforzar o equipo en moitas posicións e ao final pois dependerá un pouco do acerto que tengamos, da fame da xente que veña, pero evidentemente tampouco podemos olvidarnos de que estamos todos a pedir que cheguen, e o que están sacando isto adiante son que están aquí día a día entrenando e día a día competindo esta situación, así que chegue para axudar, benvidos esos, senón os que estamos aquí, creo que estamos demostrando cada semana que estamos capacitados de sobra para competir cada partido e ir sumando de 3. Gracias.